O BNG sempre defendeu as enerxías renováveis, a enerxía eólica, pero sobre a base de parques dimensionados, xestionados por pequenas e medianas empresas vinculadas a Galiza, que teñan tamén outros proxectos industriais que creen emprego no noso país e, por lo tanto, que revertan en beneficio do conxunto da sociedade galega. Ese é o modelo que no seu día defendemos, o que seguimos defendendo, o que hai que implantar, e non este modelo especulativo ao servizo dunhas poucas empresas que, ademais, como estamos vendo, despois ni siquiera serve para que nos teñamos a luz máis barata. Ben, pois vamos traballar por outro modelo enerxético, non só eólico, sino tamén enerxético, e vamos traballar por outro tipo de tarifa, por unha tarifa eléctrica galega que permita que o conxunto dos galegos e galegas nos beneficiemos desa condición de país produtor de enerxía.